O BNG de Sanxenxo renova a súa primeira liña. David Zotero, antigo portavoz de partido, e Maximino González, ata agora actual número 2, deixan a formación e Andrea Ucha acompañará a Sandra Fernández na cabeza da corporación local. E eu estou moi ilusionada co equipo, porque non deixo de ter o equipo que xa tiña, que sei que vai estar detrás apoiando, e temos un equipo novo de xente nova que ademais ve reflexado en Andrea a posibilidade de entrar en política, xente comprometida, xente moi preparada, porque levábamos na lista xente moi preparada e polo tanto, bueno, pois con moita ilusión. Andrea Ucha, que concorreu ás eleccións como número 3 do partido, ascende agora á segunda posición e converterase en concelleira. A nacionalista asegura estar preparada para asumir un papel máis activo. Tiña e sigo tendo moitísimas gañas de adoptar un papel máis activo, non a nivel político, a nivel social. Vou aprender moitísimo, todo é novo, pero teño os ingredientes necesarios, eu creo, para facer ben este traballo. Andrea Ucha ocupará o posto de Maxi González. O ata agora número 2 do partido deixa a formación por temas laborais, pero seguirá ligado ao partido. E simplemente decir, pois para de cara aos veciños que confiaron na candidatura de BNG e os que confían máis persoalmente o mellor en min, pois dicir que vou seguir aí a pé de cañón igual, vou estar disponible para todos os veciños sempre igual e transmitirei todas as inquedanzas que teñan os veciños, todas as dúbidas, todo o que teña, pois a través do Consello Local aos compañeros que quedan na corporación. Outro dos que deixan a formación é David Zotero. A marcha do que fora portavoz do partido era se cadra máis esperada ao concorrer nas listas na 17ª posición. E neste momento creo que a combinación da enerxía, a visión moito máis nítida que pode ter unha persoa como Andrea neste instante e a aportación que podemos facer xente como Maxi ou outras persoas que están no Consello Local, esa aportación creo que vai ser moi beneficiosa e moi valiosa para enfocar a nova etapa que nos corresponde na oposición. Dende a formación aseguran que, a pesar de non ser a segunda forza máis votada, esperan, a nivel táctico e político, ser o principal grupo da oposición.